Dos asuntos que defenderemos no próximo pleno é o impulso definitivo á Biblioteca Pública do Estado en Vigo, unha reivindicación histórica que a maior cidade de Galicia segue agardando. Levamos case 2 décadas escoitando anuncios e promesas do Goberno central, pero a realidade é que a día de hoxe non existe nin licitación, nin proxecto construtivo, nin calendario de execución desta biblioteca. Mentras a Xunta de Galicia mostrou disposición para colaborar e facilitar a construción desta infraestructura, o Executivo Central continúa a acumular atrasos e incumprimentos e, polo tanto, pedimos que se desbloquee de inmediato este proxecto, que o Concello ceda a parcela prevista e que o Goberno de España fixe un calendario claro e un financiamento suficiente para facer realidade dunha vez a Biblioteca do Estado na cidade de Vigo.